tardes. Hoxe temos a honra de contar nas nosas cámaras de Telediver cun dos rostros máis coñecidos da televisión de Galicia, a presentadora de informativos Marga Pazos. Benvida ao Chano Piñeiro e grazas pola súa visita. Grazas a vos, a que é unha honra para min estar aquí no vosso instituto. Vostede leva traballando na CRTVG hai máis de 15 anos e boa parte deles dentro dos informativos. Como se leva iso de ser a portadora das boas ou das malas novas? Porque supoño que será máis doado decir certo tipo de noticias. E sería precioso dar só boas noticias, encantaríanos, sobre todo nestes momentos. Estamos desexando ver algunha esperanza que nos deixe ver algunha boa noticia. É verdade que é unha crítica que nos fan moito, que porque nos telexornais só falamos de malas noticias. Nos falamos da realidade tal e como é, ou iso intentamos facer con todas as nosas forzas. Ben é certo que tedes que imaginar, se non deramos as malas noticias, que se diría de nós? Diríase que ocultamos información, que manipulamos datos, que queremos beneficiar a alguén e que entonces non estamos dando o último dato de parados. As noticias son as que son. É verdade que nos telexornais e cadra abusamos un pouco e debemos buscar historias un pouco máis humanas que lle fixesen sorrir a xente na casa, sobre todo a hora de comer, pero contamos a realidade o mellor que podemos. E non lle gustaría facer outro tipo de formato televisivo? Sabemos que os seus comezos foron na radio con programa moito máis informado. Sí, é verdade, tamén tiña moitos anos menos. Se cadra alguén con case 40 anos non é tan simpático como alguén con 19 facendo un pouco o tolo e o espontáneo. Sí, hai outros formatos que me gustaría facer, se cadra afondar máis en entrevistas ou en faladoiros, algún tipo de debate. De momento ainda non xurdiu. Este ano pasado, sabedes que houve eleccións autonómicas e puiden moderar os debates. Por primeira vez houve debates nas eleccións autonómicas entre os candidatos das tres forzas con representación no Parlamento e a verdade é que o acabei pasando moi ben, a pesar de todos os nervios e de toda a responsabilidade. Todo o mundo estaba mirando que facía, se manda calar máis a este, se lle berra ao presidente da Xunta, e ao final acabei non pasando moi ben. Non descarto outro tipo de formato, sí que me gustaría. A ver, imaginen que estivésemos pensando en estudar xornalismo e nos tivese que convencer. Que nos diría? Que é o que máis lle gusta do seu traballo? É un traballo precioso, maltratado, mal pagado, pero como se trata de que teño que animarvos e non desanimarvos, diríamos que é moi vocacional. Se de verdade vos gusta e estades decididas a estudar xornalismo, non vos desanimaría nunca na vida, porque contar o que queres contar e poder transmitir a información é unha das profesións máis bonitas que pode haber. Hoxe está no Chano Piñeiro para falarnos, ademais do seu traballo e experiencias, da súa vida, da súa visión sobre a situación actual do galego dentro dos medios de comunicación do país. Tan mal está a cousa? Sí. Sí, xa sei que teño que falar varios minutos despois sobre este asunto, pero poderíase acabar nunha palabra. Está moi mal. Pensade que nestes momentos, como medios masivos de comunicación, só están a Televisión de Galicia e a Radio Galega. E iso é porque son medios públicos. É porque estamos obrigados a facelo así, porque hai unha lei que nos obriga. De maneira voluntaria, non hai máis medios, hagas algún espallado pola internet ou algún xornal residual que pode quedar de periodicidade semanal ou algunha radio moi local. Non hai grandes medios de comunicación que emitan en galego. Podíamos decir, pero estos empresarios da comunicación, pero este goberno, pero que realmente a responsabilidade se cada temos que buscar na propia sociedade. Se non hai un xornal en galego, porque se cada non hai lectores para un xornal en galego. Como estamos educando entonces os nosos alumnos? Non estamos facendo deles lectores de futuro na lingua propia. Algo está fallando. E como se reflexa eso nos medios de comunicación? En que non hai. Ben, pois isto é todo. Moitas gracias por darnos un pouco do seu tempo. Grazas a vos por convidarme, Susana, a Andrea, a Anxo, o mestre de Telediver, e a todo o instituto por convidarme. Estou encantada de estar aquí. Moitas grazas a vos.